Falar con outra muller extraordinaria. Aplauso grande para Cristina Pato. Que tal, Cristina? Viche que bonito de Yolanda, eh? Precioso. Bueno, Yolanda Castaño para min é unha das grandes da Galicia moderna, non é algo... Tú como vives en Nueva York? Claro. Non sabías que en Televisión de Galicia había uns programas tan maravillosos como este? Que había música en directo, poemas, magos... A música en directo é realmente o máis importante, non é por quitarse... Sí. Por quitarse importancia. Pero da Vai, música en directo, bueno, non sei se o público é consciente do importante que é para os músicos subir a un escenario e facer música en directo dende a televisión, que non sempre é posible, non é... Eu creo que aquí en Galicia sí é consciente, xente entende moito de música aquí. Eso non o dubido, en ningún momento. Xa ves que van ver a París de Noia, Panorama, a masas. Pero é increíble, e de todos os xeitos se sigo a defender. A País de Noia, a Panorama, todas as grandes orquestas de Galicia son realmente os paquetes máis grandes de grandes músicos. O sea, dos millores músicos de Galicia están tocando en orquestas, Seguro que sí, non? tes razón. Cristina Pato, a última vez que a vin foi en Nueva York. Sí, señor. Coincidimos aí por cousas do... Onde Cousas do fomos destino. cenar? Fomos cenar a un sitio que me ibas levar, que había unhas hamburguesas maravillosas. non podemos... E fomos ali e dixen, hai moita cola, vámonos. buenísima, E non me tío. conoceron en Nueva York? Non me conoceron? Bueno, Claro, porque aquí en Galicia se vou a un sitio igual me deixan colar Claro. antes, pero en Nueva York, dixen eu, son o dos tonechos, o alto. No. ¿esto qué? E dixeme Laura mismo, non me dou cuenta. Con ese mismo acento. Dice, no, en Nueva York, dice, no, ahora estamos con mucha y nucha y ahora mismo... Qué sitio Nueva York, eh? Es fascinante, es realmente una ciudad fascinante. Cristina Pato vive en Nueva York porque ela foi ali a estudiar piano e mira ti como é a vida, que agora non estudia piano, agora é profesora adxunta de piano na universidade. Pois as voltas que dá a vida, non? O piano sempre foi a miña carreira, a gaita tamén, e simplemente era capaz de levar as dúas vidas, non? Ainda o consigo, pero cada vez é un pouquiño máis complicado. Estás moi contenta en Nueva York. Estou contenta, eu penso que encontrei o camiño que estaba buscando, non? E iso, cando tes 29 anos, é realmente importante, non? Poder decidir xa, O teu futuro, non? Sí, eso é moi bonito. Non só eso, sino que Cristina Pato tocou e toca habitualmente con un señor que se chama Yo-Yo Ma, que din que é o mellor chelista do mundo. Un deles, sí. Entre outras cousas, ese señor que toca con Cristina Pato tocou na investidura de Obama. E no funeral do último Kennedy, que morreu tamén, sí, de verdade. E ele estás ti con el. Pois é algo que non podes explicar por que pasan as cousas, non? Cando marchei para Nova York non ia ca idea de deixar a gaita detrás, pero sí que ia ca idea de retomar aquilo que deixara cando Cristina Pato se convertiu en algo tan grande, non? Voltei alá, deixei un pouco a gaita de lado e de repente coñecín a Osvaldo Golijov, que foi o compositor que me levou casi da mao hacia Yo-Yo Ma, non? E empecé a traballar con el no 2006 e empecé a xirar con eles a finales dese ano e levo, pois, 3 anos traballando directamente con el. Como é Estados Unidos, eh? Ali os presidentes teñen un humor. Eu vin recientemente, e vouche enseñar unhas fotos que hai, vin ao presidente Obama nunhas portadas de revistas de superhéroe. Biche, non sei se biche, vamos ver esas portadas onde aparece Obama, velo. En portada de, como un superhéroe, en portadas de revistas, de cómics en Estados Unidos, mira. E está tamén nos late night, non? Sempre con David Letterman ou Jay Leno. E aí está Obama facendo como de cómico. Isto aquí neste país non sería posible, porque os políticos teñen menos humor. Digamos que quizáis a figura de Obama humanizou un pouquiño máis a figura da política, non, en xeral. Sin embargo, nós o que fixemos é coller aos políticos sin permiso deles e poñeros como superheróis. Mira aí as fotos, xa verás, que bonitos quedaron. Superheróis? Mira, pai. Rajoy, Zapatero e Rajoy aí, como dous superheróis. Veles? É outro sexapil. Trouxe unha flauta. Que vas tocar? Eu, como a todos os cativos da miña Espera, edad... non tes gaita para tocar? Eu a gaita non sei tocar. Non me toca a gaita. Tampouco. A miña gaita, onde vai a miña gaita? Onde vai a miña gaitiña? Eu, como a todos os chavales da nosa edad, digo da miña, dos máis de outros señores que hai por aí, en octavo de GB, que antes non había eso, nin COU, nin primeiro, había octavo de GB. E tú estabas, onde está o chaval? En octavo. Enseñámonos música ca flauta. Eu suspendín para setiembre.
No, eso é casi Quedoume, imposible. dígolo de verdad, suspendí música. Aprobei matemáticas e suspendí música. Eso é un problema grave, Só me acordo dunha canción. A ver, conta. Atende aí, Teñome que sentar Non te ben, rías moito. Non, atende que vas flipar que a interpretación do animal. A ver. Bravo! Bravo! Bravo, bravo! Di a Yo-Yo Ma que cuando quiera. Cuidado, talvez se sei facer un... Yo ma ou eu ma. É un ma, porque ele é chino. Non, ele é chino, pero resultou moi curioso e faime especial gracia, non? Fai un ano, por motivo da presentación do seu último disco, pois sale a nota de prensa en todo o mundo, non? En lees os periódicos, Yo-Yo Ma, pois o que sexa en inglés, o que sexa en francés, e chegas a Galicia, non recordo que periódico foi, non? E chegas a Galicia e de repente o titular era Cristina Pato toca con eu ma. Foi realmente algo... Foi algo A ver se realmente conoces gracioso. a ver se sabes que músico é este. É difícil, eh? Vai. Vou che poñer unha prueba, está como a das películas. A ver se sabes que intérprete é este. Esa foi boa. Cuidado, quen é? Susana Seivane, non? No. Cuidado que Carlos Núñez, pero nós cando, bueno, dos tornechos temos feitos algún sketch que eu imitaba a Cristina Pato. Ah, sí? Sí. E por que eu nunca vin eso? Pero facía mal, mira que vos facía, non sei porque tiña esa No, idea, creo de ti, que que había unha canción que cantabas, entonces, chorei o domingo a tarde, imitaba así, non sei. Non está mal. Sí, pero tiña esa imagen túa A que cansa? No, tiña a imagen dun concierto de mover así a cadeira. Estás Pero é preparando... bonita esa imaxe, eh? Sí, Sí a que é túa, a moi miña non. bonita. Estás Pues, preparando mira. un disco, ahora mismo estás en Galicia para... Estáse mezclar o cocendo, estáse disco. mezclando o disco, sí. Foi, para mí, unha produción especialmente persoal, non é realmente o primeiro disco no que estou a facer o que quero, sen ataduras comerciais, que eso neste mundo é casi un luxo, bueno, é un experimento pola miña parte que espero que se xa capaz de chegar ao público. Estou no proceso das Pois mezclas creo que agora. vai moi ben, Cristina, e me alegro que teñas un programa como este para facernos unha peciña dese novo disco que vas facer. O que nos vas tocar agora é do novo disco. É do novo disco e dende aquí douchas gracias de corazón porque eu penso que Galicia precisa precisamente deste tipo de programas. Gracias. Moitas gracias, Cristina. Vamos. Que só é amiga, entonces, sabes. Despois non marches, porque despois, cando faigas o tema, despois vas meter que axudar con Ricardo, que vou conectar a electricidade e a música cunha canción túa. Pobriño, non lle fagas eso. Vai ser dentro de 10 minutos. Perfecto. E agora quedamos con Cristina Pato, que nos vai interpretar un tema realmente precioso que se chama Lamento. Un aplauso para Cristina.